O Instituto Chamos Olamas do Carballiño xa ten todo preparado para celebrar as probas da BAU que terán lugar a vindeira semana. A pandemia do coronavirus tamén modificou os plans no ámbito educativo. As probas da avaliación do bacharelato para o acceso á universidade, a BAU, pasaron a celebrarse nas instalacións do Instituto Chamoso Lamas por primeira vez e como medida excepcional para garantizar o distanciamento social e a seguridade. E estarán disponibles para os estudantes do Carballiño e de Rivadavia. Estos exames serán o martes o mércores e o xoves da semana próxima, os días 7, 8 e 9 de xullo. O pabillón do centro está adaptado e desinfectado para acoller a 116 alumnos, cunha distancia interpersonal de 2 metros entre eles e con pasillos para a circulación de 3 metros. Para os exames de asignaturas específicas como o debuxo técnico, nas que participan poucos alumnos, pensaron nas instalacións do comedor, no que haberá unha temperatura máis fresca. Todos deberán acudir con máscara e haberá dispensadores de xer hidroalcohólico nas entradas. O director do Centro Educativo, Xosé Manuel Vázquez, ensinou as instalacións e explicou cal será o procedimento de chamada para os alumnos. O alumnado entrará por a parte de abaixo de na Avenida do Alenteiro, é dicir, o que é a, a, a pistas deportivas. Aquí faz o chamamento aquí na porta, e eh, sentarse. como xa agravaxe des antes, as mesas están separadas todas máis de 2 metros incluso, con pasillos de 3 metros e pico no, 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 medio. Eh, sin mandar unha instrucción da, da Comisión eh, da Ciuga, donde eh, dicen que mm, as 9 da mañán vai ser eh, chamado o chamoso Lamas, as 9 e 5 o número 1 e as 9 e 4 o Ieso Ribeiro e, eh, bueno, pois unha das cousas que dicen que a entrada dos cintos estudiantes falase polo portal, como decía, de acceso á parte deportiva e para, para xilizar o proceso os estudiantes mm, iránse colocando en fila por orden alfabética, que, se poden xa eles como se conocen nos centros por orden alfabética vanos chamar e eh, irán entrando se pide que traian, nos olviden do que a identidade e un bolígrafo e o resto debería ter guardado nas mochilas eh, ou bolsos. Eh, os alumnos teñen que esperar a ser chamados polo, polo, pola, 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 pola da comisión e eh, van ser realizar as probas coa mascarilla, é dicir que todos traen a mascarilla, home, se algún se estropea ou así temos aquí no centro, e o comenzo dos exámenes, entre examen e examen, recomendan eh, que estén con entre mínima de 10 minutos, é dicir, salen dun examen, descansan un pouco, esperan sempre 10 minutos antes de entrar ao siguiente o horario, como se sabe, é que está colgada na página, eh, de nove a, mm, a dúas o primer día e depois a, hasta a sete o lunes, o martes remata a sete e media, desde nove a sete e media, e o xoves remata ao mediodía. E, bueno, que veñan con ganas, eh, eh, ánimo e forza.